explosión de sensualidade na pista do bamboleo. Por favor, imos por aquí, Claudio. Home, Viñémonos así, cun punto romántico, non? Momentos no espectáculo no que... Ademais, non só sodes bailaríns e competides, senón que tamén formades novas xeracións, non? Sodes adestradores, os dous. Imagino que é unha faceta tamén fundamental. Él non quere saber nada de falar, Anabel tócache de portavoz da parella, non? Supoño que é moi importante para vos tamén esa faceta, non? De mestres. Sí, sí, por supuesto. Yo, antes de bailar, yo ya me sentía profesor, puesto que, bueno, estudié educación física y todos los que trabajamos con gente somos, en cierto modo, educadores. Y el baile, pues, es una herramienta muy bonita para transmitir, pues, muchos valores de la vida, de superación. Y nada, ahí vamos. ¿Cómo se miran, Tedes unha complicidade tremenda. Nas vosas miradas no baile notase, desde logo, pois ese final apoteósico, eu creo que o transmitiu. Pero que bonito, non? Como non só no baile, senón na vida, sodes compañeiros e sodes, bueno, auténticos campións, 2 veces campións de España, finalistas mundiais, hoxe aquí no Bamboleo. Moitísimas grazas por estar aquí esta noite e moito éxito en todo ese camiño que tedes por diante con todas as competicións e tamén coa vosa faceta de mestres, que a mí me parece tan fermosa e tan importante. Moitísimas grazas. Anabel e Arturo, Claudio, moitas grazas.